Ola, nenos e nenas. Lembrades vos de que antes de comenzar o confinamento na escola estábamos realizando a actividade da horta escolar? Pois hoxe, para poder continuar con ela, eu vou a plantar as xudías. Cando estábamos na escola habíamos plantado os pementos morróns, os tomates e quedábamos plantar, como vos estaba dicindo, as xudías. O primeiro que tiñamos que facer era ter as nosas macetas cunha pouquiña terra e a continuación botar as nosas sementes. Como podedes ver, as sementes das xudías son máis grandes que as dos pementos e tomates que habíamos plantado na escola. Eu vou a pôr en cada maceta 2 sementes. A continuación, temos que botarlle unha pouquiña terra para poder tapar esa semente. Se esta terra que estamos botándolle por enriba non está o suficiente húmida, podemos botarlle unha pouquiña auga e nos días consecutivos iremos regando pouquiño a pouco estas plantas que estamos poñendo. Nuns días teremos unha plantiña o suficientemente grande para poder levar ao noso horto escolar. Como estamos confinados na casa, con papi e con mami, nun vasiño de yogur, podemos plantar as nosas propias sementes. No fondo, poñeremos un algodón mollado en auga e poñeremoslle sementes como fabas ou lentellas. E así tamén nos poderemos ver como vai medrando esa plantilla. Bueno, pois con isto despídome de vos. Unha aperta moi grande para todos.